Chuvia de cartos na Illa de Arousa. A lotaría de Nadal deixa 16 millóns de euros no municipio, con 2 cuartos premios. Un deles tocou nas rifas do viaxe de fin de curso do IES da Illa, o que fai que o premio estea totalmente repartido. Que tal, saludos? A sorte tamén fixo parada en Caldas, onde caeron máis de 7,5 millóns de euros grazas a ese mesmo cuarto premio. De contado, falamos da lotaría do Nadal, agora titulares. Máis de 6 horas de agarda para facer unha proba PCR nos puntos habilitados. A proximidade das datas máis sinaladas do Nadal dispara a demanda destes test. Rescindido o contrato coa empresa responsable da reforma do pabillón de Venecia na Pobra. O Concello volverá a licitar as obras que levan paralizadas máis dun ano. O Nadal non acaba de chegar ás prazas de abastos, aínda que moitos xa están a facer as súas compras, outros prefiren agardar ata a última hora. A Feira do Galo de Curral de Meis fai 10 anos cun constante crecemento nas súas vendas. A media mañá, as criadoras xa tiñan prácticamente todos os galos vendidos. Noia acollerá este domingo un festival benéfico de patinaxe. Os fondos recadados destinaránse á Fundación da Atrofia Muscular Espiñal. A lotaría de Nadal deixa 16 millóns de euros na Illa de Arousa. A sorte achégase ata o Concello Insular por partida dobre, con 2 cuartos premios. Un deles tocou nas rifas do viaxe de fin de curso do IES da Illa, o que fai que o premio estea totalmente repartido. Abrazos, choros, pero sobre todo moita alegría. A champaña voou na Illa de Arousa tras o sorteo da lotaría de Nadal. A fortuna visitou o Concello Insular e por partida dobre. Os 2 cuartos premios se venderon na Illa de Arousa deixando na vila máis de 16 millóns de euros. Bueno, a verdade é que estuvo moi ben, tocaron os 2 cuartos premios, temos algo nos 2 cuartos premios, estamos moi felices. Dos 2 premios vendéronse máis de 80 series, un deles a través das rifas para a excursión de fin de curso do IES Illa de Arousa, o que fai que o premio estea totalmente repartido. A verdade é moi feliz saber que está super repartido na xente do pueblo, incluso eu teño unha tamén, así que por partida doble, nada, a disfrutar do día, que é un pellizco importante para a xente, é un diñeiro que está por todo o pobo, que eu creo que vai axudar a economía, que está super ben. Teresa Barreiro, Linuca Dios e Begoña Santiago foron as que repartiron a lotería do Nadal do IES Torre da Illa, deixando unha millonada para gran parte da veciñanza da vila. Cada participación valía 5 euros, pero xogabas 4, pero vendemos máis de unha. Eu polo menos vendín 2. Linuca vendeu máis. Talonarios, estamos falando. De 2 ou 3 talonarios por rapaz venderon. Sí, moita lotería. Está moi repartida. Tanto as organizadoras da excursión como o loteiro mostraron a súa ledicia porque o premio tocase tan repartido. Claro, eso é o mellor de todo, porque ao ser do colexio, eu creo que rara vai a ser a casa que non teña algunha papeleta por aí. Eu encantada da vida. Eu é que estou contenta de que me tocara a mí, pero de que teñamos todas, os nosos amigos todos, amigos que sei que lle fan moita falta, máis contenta todavía. E despois de repartir tantos millóns, os mozos e mozas do Instituto da Illa gañáronse a súa excursión. Agora só falta que a situación acompañe. Bueno, temos que pensar no coronavirus, non podemos mandalos moi lexos. Se fora noutra época, sí, pero de excursión van a ir fijo, non sabemos ainda onde, pero vamos sobre a marcha. O viaxe ainda non temos decidido. Os escolares venderon preto de 80 talonarios, o que supón un total de 4.000 papeletas, cada unha delas premiada con 4.000 euros. Unha choiva de millóns moi repartidos para a Illa de Arousa, o que fará que as celebracións continúen durante días e que este sexa un gran Nadal para a vila. Bueno, o cuarto premio tamén chegou a outras 2 vilas da nosa contorna, o Concello de Caldas e o Concello de Meis. Na vila caldense vendéronse 32 series do 91.179, deixando na vila 7,6 millóns de euros. E Meis, un agraciado, selou por máquina ese mesmo número, gañando 20.000 euros. O número 91.179 foi o da sorte neste sorteo de Nadal en Galicia. Ademais de deixar 16 millóns de euros na illa, tamén premiou a outros concellos como Caldas e Meis. Precisamente, da administración número 1 de Caldas foi de onde saiu este boleto, que na súa vila deixou 7,6 millóns de euros. Agora xa máis relaxado, pero antes moi emocionado e moi contento, desde logo. O número repartiuse por asociacións e establecementos, aínda que a gran parte fose parar a Illa de Arousa. É un número que se lle ofreceu a asociacións, a clubes e demais, e non quería levar nadie. Puxose a venta en ventanilla e logo levou da illa, que foi cando necesitaba unhas series, e levou ese xa.
Ao igual que na Illa de Arousa, en Caldas a maior parte do premio tamén se repartiu en participacións, deixando na vila numerosos agraciados. A veces toca, e sobre todo as participacións, alégrome porque queda ben, porque a xente a veces non se fía das participacións e mira, tocan tamén. Este é o premio máis grande que deron dende o establecemento nun sorteo de Nadal. Era algo que polo menos ahora xa din, mira, nunca toca, ahora xa tocou, xa estamos libres. O cuarto premio tamén caeu no Concello de Meis. Foi un boleto selado por máquina cuxo agraciado se elevará 20.000 euros. Dende o establecemento Casa Samuel celebraron este premio. Contento, sempre que temos un premio agradécese porque, a ver, levamos moitos anos, eu vivo desto, para min é unha ilusión para os veciños, para os clientes que veñen de paso, para todo o mundo, e o que lle tocara, pois, moi contento por el, claro. Dende o local descoñecen quen pode ser o agraciado. Pode ser dunha empresa, que eu vendolle para empresas, particulares hai moitísimos máis, claro. Pode ser un veciño, xente de paso, isto é unha zona de paso, temos clientes, xente traballadora para a semana, o fin de semana xa é xente de ocio, pode ser calquer persona, é dicir, estamos no centro, estamos nunha aldea, pero estamos no centro do Salnés, está cerca a Caldas, veñen clientes de Villagarcía, Pontevedra, Cambaos, a saber. Este premio non é o primeiro que cae no establecemento Casa Samuel. Nos últimos anos, a afortunada lotaría do Nadal achégase ao local de Meis. O que agardan ambos negocios é que estes premios atraian a máis clientes e poder repartir máis premios no sorteo do neno. Máis de 6 horas de agarda para facer unha proba PCR. A proximidade das datas máis sinaladas do Nadal dispara a demanda destes test que o Servizo Galego de Saúde está a facer de xeito gratuito no punto habilitado o carón do Hospital Provincial. Iso si, os interesados terán que armarse de paciencia. As ringleiras son case interminables e chegan a rodear todo o Hospital Provincial ata prolongarse pola rúa Joaquín Costa. Dende a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés explican que dende que o punto abre en horario de mañá e de tarde están a facer máis dun milleiro de probas PCR ao día. Tamén incrementa a cifra de positividade que nas últimas xornadas supera o 10%. Recordemos que este punto para facer test PCR sen cita previa funciona entre as 10 da mañá e as 2 da tarde e entre as 3:30 e as 8 do serán. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés comezará a vacinar coa terceira dose as persoas de entre 40 e 49 anos a partir do vindeiro 27 de decembro. Os puntos de vacinación descansarán durante a fin de semana, pero xa o luns retomarán a actividade coa inmunización fronte a COVID desta nova franxa de idade. A partir do luns, día 27, iníciase a terceira dose, a dose de reforzo, na franxa de idade dos 40 a 49 anos en ambos dous distritos, Pontevedra e Salnés, durante toda a semana hasta o día 30 de decembro. Seguiremos igualmente facendo campaña de repesca dos grupos etarios anteriores, todas aquelas persoas que non acudiron á súa cita programada nas semanas anteriores. Facemos unha chamada a todas elas para que aquelas persoas que voluntariamente queiran acudir á cita se lles asigne unha durante esta semana. E máis asuntos de actualidade, o Concello da Pobra rescinde o contrato coa empresa xudicataria das obras do Pabillón de Venecia. Unha vez resolto, o Executivo volverá a licitar o proxecto para retomar a reforma que leva paralizada dende comezos de 2020. O inicio do procedemento remóntase a 2018, cando a empresa resultou adxudicataria tras realizar unha baixa do orzamento inicial que partía de 314.000 ata os 231.000 euros. Malia que iniciaron as obras a finais do ano, pronto comezaron os problemas ante a imposibilidade de executar o proxecto cun presuposto tan baixo. A intención do Concello foi sempre que a empresa rematase a obra, polo que mesmo se realizou un modificado do proxecto ascendendo o importe final a 340.000 euros. Nin así foron quen de asumir a obra, polo que o Executivo acabou finalmente por rescindir o contrato. Se acordou coa empresa que tivemos que indemnizarlle con 5.000 euros de todo o que solicitaban. Finalmente, a indemnización se acordou que fora por 5.000 euros e renunciaban a calquera dereito con posterioridade a reclamar calquera tipo de cousas, porque o que nos víamos enfrontados era a un enfrentamento judicial, porque nós tamén queremos que o Concello tiña razón para suficiente e que teria que ser un xuiz ou unha xuiza quen dirimira as responsabilidades e quen dixera quen actuou correctamente. Non sabemos que hubo fallos na tramitación do Concello, porque sempre se actuou de boa fe coa intención de que se pudera facer a obra, cando realmente, pois o mellor, o que se estaba esperando era poder escapar desa licitación, porque antes, como vos dixen,
esos 83.000 euros de rebaixa pesaban moito na posibilidade de que a empresa pudera executar. Agora volverá a sacalo a licitación, aínda que está en estudo se o fai pola vía de urxencia ou de emerxencia. Estamos valorando se facela por vía de urxencia ou vía de emerxencia. A diferencia entre unha e outra é que a vía de urxencia se acortan os plazos de licitación para, facer máis áxil todo o procedemento e ganar tempo para a resolución desta obra, non? E a vía de emerxencia, pois, é necesario un informe técnico de que existe, pois, un certo risco e de que a obra ten que ser iniciada de forma inminente. Unha vez avaliado se o informe de emerxencia é preceptivo ou ben se procede pola vía de urxencia, iniciarase un novo expediente de contratación. A posible reapertura da mina de San Fins en Lousame chega ao Parlamento de Galicia. A deputada do BNG, Rosana Pérez, defendeu unha moción instando a Xunta a paralizar a autorización para retomar a actividade que foi rexeitada cos votos en contra do PP. A voceira de Pesca do BNG no Parlamento, Rosana Pérez, foi a encargada de expoñer os motivos polos que a Formación Nacionalista insta a suspender a autorización da mina de San Fins. Na súa intervención explicou que o proxecto carece de avaliación ambiental, polo que se descoñece a gravidade do impacto que ocasionarán os vertidos mineiros sobre a ría de Murosnoia. Unha ría que se atopa a tan só 7 kilómetros da explotación mineira e que supón un dos piares económicos dos concellos de toda a comarca, que dependen en gran medida da actividade pesqueira e marisqueira. Por estes motivos, dende o BNG solicitan que se lle requira a empresa Tungsten San Fins, quen solicitou a autorización dos vertidos ao río Pesqueira, que presente un novo proxecto de explotación co preceptivo estudo de impacto ambiental. En estricto cumprimento da Lei 21/2013 de avaliación ambiental, que se requira a presentación de un proxecto de explotación co respectivo estudio de impacto ambiental. Primeira cuestión. Segunda cuestión. Non outorgar ningún tipo de autorización sectorial á empresa, incluído este que ten solicitado, ata que se someta o conxunto da actividade extractiva á preceptiva avaliación ambiental. Esta proposta non saiu adiante polos votos en contra do PP, algo que Rosana Pérez criticou duramente, cualificando os populares de non defender os intereses dos veciños de Noia, Outes e Porto do Son, así como de todas as confrarías da ría. Esta mañá tiña lugar no Concello de Ribeira a reunión do Consello Local de Pesca. O conflito entre bateiros e percebeiros motivado pola extracción de mexilla en zonas de percebe foi o tema central da xuntanza. Os grupos municipais da Corporación, sindicatos e a Asociación de Empresarios presentes na reunión sectorial manifestaron o seu apoio ás confrarías de Ribeira e Aguiño, representadas polos seus patróns maiores. O Consello Local aprobou demandar o establecemento dun proceso de negociación e diálogo para que ambos os dous colectivos poidan compatibilizar a súa actividade extractiva de xeito sostible e sen prexudicarse mutuamente. E máis cousas, a Dirección Provincial do Partido Popular ven de aprobar a constitución dunha nova xestora en Boiro encabezada por Fernando García Diéguez. Co seu nomeamento, os populares buscan dinamizar a actividade do partido coa vista aposta xa na vindeira cita electoral que será no 2023. Conscientes da necesidade de incorporar xente nova, a Dirección reitera que a xestora ten as portas abertas a aqueles militantes ou simpatizantes que queiran formar parte deste proxecto que busca constituir un equipo amplo, sólido e unido para afrontar con garantías o reto das municipais nun concello fundamental na comarca do Barbanza como é o de Boiro. Neste 22 de decembro hai outra tradición máis alá do sorteo da lotaría do Nadal. Falamos da Feira do Galo de Curral no concello de Meis que se celebrou esta mañá. Imos ata alí de contado logo da publicidade. Aquí estamos, nas novas do día en Canal Rías Baixas. A Asociación Española contra o Cancro xa ten nova sede en Pontevedra. A partir de agora seguirán ofrecendo todo o seu apoio e axuda aos que padecen esta enfermidade e tamén aos seus familiares dende o número 64A da rúa Eduardo Pondal, un local máis amplo e accesible co que estar máis preto dos que o necesitan. Un local máis dinámico, aberto e accesible co que estar máis preto dos enfermos de cancro e das súas familias. Así a nova sede que a Asociación Española contra o Cancro vende inaugurar en Pontevedra. En los últimos años nuestro número de beneficiarios ha aumentado, lo que nos planteaba la necesidad de disponer de un espacio mayor y adecuado a todas y cada una de las necesidades de nuestros pacientes y familiares.
Neste local, no número 64A da Rúa Eduardo Pondal, a asociación concentrará todos os servizos que ofrecen os pacientes oncolóxicos. Aquí desenvolveránse programas gratuitos para os usuarios e as súas familias, así como para a poboación xeral. En este espacio se desarrollarán programas gratuitos destinados por una parte a pacientes y familiares, con programas y servicios destinados a ellos y a ellas, como la atención psicológica, la atención social, logopedia, actividades y talleres, y por otra a la población general con campañas de información, prevención y formación. A nova sede está a pé de rúa e son 640 metros cadrados con vestíbulos, sala de agarda, salas de atención, consulta de logopedia e fisioterapia, cabinas, salas de reunións e incluso unha sala para as perrucas. Un espazo amplo e diáfano que atende tamén o cambio de imaxe que realizou a asociación recentemente. Nuestra forma de responder a las necesidades que demanda la sociedad implica un cambio en nuestro trabajo. Seremos una asociación que transformará la realidad del cáncer y movilizaremos a todos los agentes implicados en la lucha contra la enfermedad. A Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra ofrece atención ao público de luns a xoves de 8 da mañá a 3 do mediodía e de 4 a 6:30 da tarde. Os venres están de mañá entre as 8 da mañá e as 2:30 da tarde. Ademais, teñen a disposición de quen o precise o teléfono gratuito 900 100 036, que funciona 24 horas todos os días do ano. E seguimos, a obra Niscoventa de Francisco Rozados Rivas foi a gañadora do 20º certame literario Avilés de Taramancos que convoca o Concello de Noia. O xurado elixiu por unanimidade este relato que narra a historia dun fuxido nos primeiros anos do franquismo utilizando dúas liñas temporais. Estamos ahora mismo aquí con manos libres en directo xunto co xurado e un pouco a prensa para felicitarche e darche a nova de que eres o gañador do certame literario de relato de aventuras Avilés de Taramancos. Este era o momento no que Francisco Rozados, gañador do 20º certame de relatos Antón Avilés de Taramancos, coñecía a nova do seu premio. O concelleiro de Cultura de Noia chamouno xusto despois da apertura do sobre co fallo do xurado para comunicarlle que a súa obra Niscoventa fora elixida de xeito unánime por todos os membros. O xurado destacou a calidade literaria de Niscoventa, estruturada en dúas liñas temporais moi ben fiadas, así como a presenza de fermosas pasaxes poéticas que fan aínda máis agradable a súa lectura. Unha historia dun fuxido, dun botado ao monte que comeza nos primeiros tempos da España franquista a relatar a súa peripecia en dous tempos, un cara adiante e outro cara atrás. Un cara adiante no que percorre todo o periplo da súa fuxida e que vai tamén desvelando ou vaise mesturando cos períodos desa historia de España. A medida que el vai avellentando, vaise decepcionando, como diluindo a súa idea inicial, e, pola contra, vaise reforzando a outra idea, a da liña do tempo cara atrás, na que recolle a súa vida, a tradición, o espazo vivido na Galiza primeira. Ademais da publicación da obra, o premio está dotado con 3.000 euros e unha escultura do artista noiés Alfonso Costa. O Nadal non acaba de chegar ás prazas de abastos, aínda que moitos xa están a facer as súas compras para encher as mesas dos seus mellores produtos frescos, outros prefiren agardar ata a última hora. A espera tamén de saber se finalmente a sexta vaga da COVID implicará restricións nas reunións, onde non hai dúbida é a hora de sinalar o rei absoluto destas festas, como non o marisco. Faltan 48 horas para que coa noite boa comece oficialmente a tempada de festas, pero o espírito do Nadal resístese nas prazas de abastos. La gente lo que hace falta es que venga estos dous últimos días a ver se a xente se anima. Os prezos sempre máis elevados por esta época, pero sobre todo a incerteza xerada pola sexta vaga da COVID-19 están detrás desta lentitude das vendas. Está fría porque, claro, a ver, non é que subira demasiados produtos, pero a xente ten medo a non poder reunirse. Entón están esperando o último momento. Os precios van subindo, non están tan caros como outros anos, aunque a xente di que sí, non, para nada.
porque onde non hai problema é na calidade do produto. As praceiras recordan, nos seus postos sempre está o mellor das nosas rías. A ver, bo de calidad está todo, porque a centola está petada, que é boa, e a nécora igual. Está todo maravilloso, a verdad, porque mira, incluso o boi está saindo buenísimo, a centola está espectacular, e bueno, camarón que che digo, te lo que ver por, se miras, viviño é precioso. A centola, o camarón, a cigala, xa miras, aquí está todo viviño e todo bo. A ver, ahora mismo está moi boa tamén a ameixa, está moi gordiña, a ameixa babosa, está un precio este ano moi ben, outros anos tiña estado moito máis cara. É como esperda de todo, que me leven de todo, todo está sale che ben, comprando escollidiño e seleccionado, a calidade é moi boa ahora nesta temporada. E para todos os gustos e mesas. Normalmente nos comemos o bacalao o día de noche e na noite, e despois un pouco de marisco, langostinos ou unhas cigariñas pequenas, porque a grande non se chegan a elas. Centola e vieiras, é algún camarón, tal caso. O de sempre, o bacalao con patacas e coliflor, o de sempre. Poñeremos un pouco de marisco e un pouco de pescado, bueno, entre os 2 días, non sei que día poñer, é un pouco de cordero, xa está. Pois unhas vieiras, un salpicón de boi e unhas gambas a la plancha. Así que xa saben, se non fixeron as súas compras para as primeiras mesas destas festas, aínda están a tempo. Que se deixen caer por aquí pola plaza, que hai moi bo, e que se animen, que estamos en festas. E a Feira do Galo de Curral de Meis fai 10 anos cun constante crecemento nas súas vendas. A media mañá, as criadoras xa tiñan prácticamente todos os galos vendidos. Entre as compras na praza de Meis e os encargos, as vendedoras superan as 200 pezas de produto repartido. 10 anos despois do seu comezo e estreándose na nova Praza de Abastos da Vila, o mercado do Curral de Meis regresou polo Nadal. A feira non deixa de aumentar cada ano a súa demanda, e a media mañá as criadoras xa tiñan prácticamente todos os galos vendidos. Pois está vendo que están quedando as estanterías todas vacías. Estamos vendendo moi ben, moi ben. Entre os que xa vendemos na casa, que temos pedidos por encarga, e ahora con isto da pandemia, pois van xa por transporte. E, bueno, agora aquí na feira os que ves, xa nos quedan poucos. Entre as vendas anticipadas e as da feira, as criadoras reparten máis de 200 galos. Sobre 100 e algo, máis os que vendemos na casa, os que deixamos na casa xa vendidos, non vendemos solamente aquí. Nós en total, sobre 200 galos é o que vendemos nos días estes entre hoxe e para fin de ano, sobre 200 pezas que vendemos. Os prezos dos galos mantéñense nos 10 euros o kilo. Cada peza pode chegar a pesar entre 4 e 6 kilos. Desde 4,5 para arriba hasta casi 6. Ahora acabas de vender un de 6 kilos 200 gramos. Para quen teña dúbidas de se acompañar ou non as súas comidas e ceas con estes galos, as vendedoras comparten as claves do éxito deste produto. Polo sabroso que é. Isto non ten nada de químicas nin de nada, todo é natural. Todo é natural. Porque é totalmente natural, é moi rico, é unha carne moi fibrosa, é moi sano. Tamén aconsellan as mellores maneiras para preparalo. Está bo de calquera maneira que o fagas, de calquera maneira. Está moi bo estofado, está moi bo a forno, de calquera maneira. Isto casi se come sin preparar, casi se come crudo. As vendedoras fan un balance moi positivo dos 10 anos que levan celebrando a feira. Sinalan que a boa acollida do produto é unha recompensa ao traballo que realizan durante todos os anos criando os galos. Un traballo que se ve reflexado cun alimento da zona de calidade e saboroso. O pabillón Agustín Mouriz de Noia acollerá este domingo un festival benéfico de patinaxe. Os fondos recadados irán destinados a apoiar o labor de investigación da Fundación de Atrofia Muscular Espiñal. O Club Noia Patín e o Concello van da man na organización deste festival solidario que busca recadar fondos para a Fundación Española de Atrofia Muscular Espiñal. E a recaudación será para a Fundación AME. A Fundación AME, que hoxe nos acompaña Jessica Muiños, que é a nai de Andreas. Andreas é un neno da nosa vila que sufre esta enfermidade, que é unha enfermidade neuromuscular, unha enfermidade rara, que afecta a parte do sistema nervioso. Desde o primeiro momento chamarme para facer esta exhibición de patinaxe a Fúndame para a investigación da enfermedade que padece meu fillo e que é moi importante aportar así a investigación para que o día de mañán pois sala unha cura. Tamén agradecer ao Concello de Noia
por sempre brindarme a súa axuda. Os interesados en colaborar na investigación desta enfermidade rara para que Andreas e outros moitos afectados poidan mellorar a súa calidade de vida poden adquirir xa as súas entradas. O custe da entrada é de 4 euros, que se pode adquirir a través do Club Noia Patín dende hoxe mesmo, e que as entradas que non se vendan nestos días serán postas á venta en taquilla o mesmo día do festival a partir das 4:30 da tarde. A exhibición dará comezo unha hora máis tarde, ás 5:30. E xa coñecemos os gañadores do sorteo da campaña da tarxeta de fidelización de Nadal de Zona Aberta. A Asociación de Comerciantes de Vilagarcía repartiu un total de 1.500 euros entre dous dos seus clientes. O primeiro premio de 1.000 euros en vales de compra foi para Marta Miguens Coello, que mercou en Librería Vidal, alambiques, tetereta e María Costureiro. O segundo, pola súa banda, recaeu en María Jesús Paulos Iglesias por comprar nos comercios Siros, Papelería Arines, Más Sport e Pajarería Rodri. Con este tipo de campañas, Zona Aberta busca recoñecer o apoio que reciben da súa clientela durante todo o ano e recordar a importancia e a proximidade do comercio local cos seus veciños. E primeira sesión do particular Masterchef Junior do Concello de Vilagarcía. A actividade celebrouse esta mañá no espazo gastronómico da Praza de Abastos. En ela participaron cativos de entre 6 e 12 anos. A fronte destas clases de cociña incluídas no programa municipal Nadalízate estivo Rubén García, un cociñeiro que conta cunha ampla experiencia en comedores escolares. Seguindo as súas instruccións, a rapazada tivo que elaborar un menú preparado para a ocasión, centrado ademais na cociña de aproveitamento e na elaboración de pratos para consumir en frío. Rematamos, señores, toda a información referente á lotaría de Nadal e o resto da actualidade da xornada poden atopar en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.